Esteban Ares toma a testemunha de Teresa Villaverde ao fronte do goberno de Lousame. Ábrese así unha nova etapa de continuidade e de renovación, na que Villaverde abandonará a corporación municipal. O popular Esteban Ares xa é alcalde de Lousame. Esta mañá celebrouse o pleno no que se votou ao sucesor de Teresa Villaverde, quen renunciou ao seu cargo de xeito oficial este martes. Contou coa roupo e a maioría absoluta do seu grupo para converterse no rexedor local do municipio, e logo de churar o seu cargo e recibir o simbólico bastón de mando das mans de Villaverde, Ares asumiu esta nova responsabilidade. Con gratitude, con humildade e con vocación de servicio público, porque así se debe exercer a política local, servindo aos teus veciños, escoitándoos e abrindolle sempre as portas do Concello. Hoxe Lousame abre unha nova etapa de continuidade, mais tamén de renovación. Continuidade porque mantemos o mesmo amor pola nosa terra, as mesmas ganas de servir e porque recoñecemos o legado que recibimos. Renovación porque cada etapa trae a súa propia enerxía, a súa maneira de traballar e a súa propia mirada hacia o futuro. Desde este momento, lle digo ao meu equipo que debemos combinar estas dúas ideas, respetar o camiño andado e ao mesmo tempo construir xuntos o que aínda está por vir. Agradeceu o apoio da súa muller dos seus pais e tamén tivo palabras de recoñecemento para a súa predecesora, Teresa Villaverde. Un día recibísteme cos brazos abertos e me afiliastes a este partido, a esta familia. Hoxe entregasme o bastón de mando deste Concello. Gracias, Teresa. O teu traballo marcounos o camiño e deixanos un listón moi alto. O noso compromiso é claro, coidar e continuar ese traballo e ao mesmo tempo achegar a ilusión e a enerxía que require esta nova etapa, porque o obxectivo debe ser sempre mellorar aínda máis ese legado que recibimos. E non podo rematar sen agradecer, como non, aos meus compañeiros e concelleiras, José Antonio, Mariel, Ramón e Silvia. Grazas polo voso apoio, pola confianza e por animarme a dar este paso. O novo alcalde Lousamián tendeu a man oposición e pediu traballar de maneira construtiva polo ben da veciñanza. Os grupos deronlle a benvida ao cargo e afirmaron que seguirán percorrendo o mesmo camiño que ata agora. Vamos seguir na mesma liña de respeto e intentar colaborar no que vostede acaba de decir, de chegar a acordos por beneficio dos vecinos de Lousame. Vamos a facer unha oposición constructiva e esperemos que cambien as dinámicas tamén do pleno, que se traen as mocións da oposición, como xa poden comentar con xeitos do seu equipo, e que non se queden guardadas no caixón. Temos retos bastante importantes daqui a final de ano, como é o campo de Cabanetán e máis a candidatura de Fernández de Castro. Son dúas cousas que son importantísimas para este Concello e creo que entre todos temos que sacar adiante isas máis a planta de Serra, que é unha das cousas máis importantes. O rexedor de Lousame garantiu un traballo arduo para seguir mellorando o municipio e os servizos que se prestan, auñando a continuidade coa renovación. Temos que recoñecer o traballo feito hasta ahora por Teresa, porque é un legado moi importante que nos deixa no Concello. Foron moitos anos de alcaldesa, hai que respetar que gañou 3 maiorías absolutas, que son palabras maiores hoxe en día, e, por tanto, hai que darlle continuidade a ese traballo. Evidentemente, traballarase de outra maneira porque cada persoa ou cada responsable dos equipos ten a súa maneira de encarar as cousas e intentaremos aportar novidades a todo ese traballo e continuar, sobre todo, nesas áreas que tanto potenciamos e que de todos os concellos moitas veces nos preguntan, non? Por tema de actividades todo o ano, de conciliación, de servicios sociais, de voluntariado, que somos o único concello que temos voluntariado europeo, cultura, deporte, hai que seguir apostando por esas áreas. Traballarán para reforzalas e intentar engadir novas propostas, seguindo en todo momento a liña marcada polo goberno local percorrida ata agora. Neste nomeamento estivo tamén arroupado polo presidente do PP provincial, Diego Calvo. Teresa foi durante moitísimos anos un exemplo non só en Lousame, sino para os nosos alcaldes en xeral en toda a provincia, e hoxe Esteban ten un referente na súa propia casa do que é un bo traballo na alcaldía, non? Atender aos veciños, estar ao seu carón, escoitando moitas veces as súas necesidades, que ás veces non teñen que ver incluso coas competencias do Concello, pero estando sobre todo o carón das súas necesidades, das súas preocupacións e a implicación total e absoluta no seu Concello. Creo que un bo exemplo para que Esteban faga un gran traballo en Lousame, como vimos facendo onde hai moitos anos, primeiro con Santi, despois con Teresa e agora con Esteban. E apuntou na mesma liña que fixo anteriormente Ares, continuar co traballo feito, pero renovándose nesta nova etapa.
Tivemos 13 anos da alcaldía con Teresa e agora 2 anos das seguintes eleccións municipais iniciamos unha nova etapa que esperemos ser capaces, con traballo duro de todos os concelleiros e o equipo de goberno, pois de seguir prolongando esa etapa e seguir cosechando pois a confianza dos cidadáns. Pero, lóxicamente, o compromiso e o traballo total e absoluto do primeiro día. A alcaldesa saínte, Teresa Villaverde, afirmou que foi duro o día no que presentou a súa renuncia, decisión que foi madurando ao longo do tempo e traballando co seu equipo. Agora Ares colle a súa testemunha despois de 13 anos encabezando o goberno local de Lousame. Simplemente quero agradecer a todos os veciños, creo que non é momento, todo o que veña despois será xa o novo alcalde o que inaugure as obras que están para inaugurar e as que están para licitar, todo iso o fará xa pois Esteban, o alcalde de Lousame. Eu simplemente agradecer a todas as persoas que me apoyaron, o cariño demostrado polos veciños, é o que te levas, e que che fai, voume orgullosa, de facer todo o posible, sempre, por o ben dos veciños. Que cometes errores, claro que sí, e acertos, me pido disculpas pois que se hubo alguén que se sentise en algún momento ofendido, ou que se considerou que non estuvo ben atendido. Aínda que sempre procurou estar para a xente, fixo tamén un pequeno balance de todo o logrado durante os seus anos na alcaldía. Traballou nese sentido, mellorar os servicios aos cidadáns para que podan quedarse a vivir en Lousame, se mellorou, se fixo en aforro enerxético inversión e falta un tramo aínda, pero según podemos ir abordando e ese aforro permiteu-nos afrontar durante estes anos a subida do recibo da luz, que xa non impactou porque tiñamos ese aforro. E vamos a seguir, van a seguir, perdonádame que todavía é difícil de desconectar, por eso digo vamos, pero van a seguir o facendo nas convocatorias que saen. Agora seguirá colaborando con asociacións, xa que a pesar de abandonar o seu escano na corporación, continuará botando unha man. Tamén xa presentei agora a renuncia a posto de concelleira e para que corra a lista e veña quen toque. Creo que ten que ser así. Ora, eles saben que para o que necesiten de información eu vou estar sempre aí, ao servicio do Grupo Popular e ao servicio do alcalde. Sigo vivindo en Lousame e sempre que necesiten pois acudir a min como veciña, estarei aí. Xa me fixen voluntaria sénior, en algunha asociación xa estou facendo para traballar por Lousame. Comeza unha nova etapa en Lousame na que a continuidade e a renovación están garantidas.